O director xeral de Maiores e Persoas con Discapacidade, Fernando González, visitou esta mañá a sede da Asociación de Persoas con Discapacidade Misela, en Noia, acompañado da edil Laura Salgado e da presidente e coordinadora dos centros de día e ocupacional, Mari Carme Hermide e Olivia Filgueira, respectivamente. Puido coñecer de primeira man o traballo que desenvolve esta entidade, de cara á mellora da autonomía e da calidade de vida das persoas con discapacidade. Quería darlle as gracias por visitar a Misela, por darnos visibilidade. Estuvemos enseñando a centro aula ocupacional, que xa veu co rapaces, xa estuveron falando, explicándolle o que facemos e tal, e agora pasaremos ao centro de día. A Xunta de Galicia achega, grazas á liña de axudas do 0,7% do IRPF, preto dos 47.000 euros para a posta en marcha dun programa de atención temperá, dirixido a nenos de 0 a 16 anos. Ademais, o Goberno galego ven de financiar 4 novas prazas no centro ocupacional da entidade, cun custe de 40.000 euros anuais, que se suman aos 194.000 que recibe xa a entidade. Motivos principales da visita de Fernando, director xeral de Maiores e Persoas con Discapacidade, foi o anuncio de 4 plazas máis de centro ocupacional, o cal para nós significa e para os usuarios unha estabilidade tanto económica como nos servicios que prestamos a diario en Misela. Hoy visitamos Misela, una asociación con la que la Xunta de Galicia mantiene una colaboración hace mucho tiempo ya, como comentaba la presidenta, ¿no? Y el resto de la Junta Directiva. Anunciamos también la creación de 4 nuevas plazas públicas para atender a gente de la comarca, ¿no? Y en la comarca, ¿no? También gente de Muros. Por supuesto, nada que agradecer, es un derecho que tiene la gente, como comentaban Pedro, como comentaba Óscar, llevan aquí mucho tiempo, con lo cual para ellos también estar aquí atendidos es un trabajo muy bueno. Conocen a los compañeros, conocen a sus trabajadores y llevan aquí mucho tiempo. Agradecer ao centro unha vez máis este maravilloso traballo que están facendo con todos estes rapaces e que continúa medrando cada día, que é unha labor imprescindible e que esperamos que o centro siga medrando e que cada día pois que podan ser máis as plazas que podamos acoller canta máis xente mellor para seguir facendo esta aportación social. Na actualidade, Misela presta servizo a un total de 30 persoas, 15 delas a través do centro ocupacional e outras tantas no centro de día.